Esta mañá presentábase a terceira edición do Portosín Trail, a terceira das probas incluídas no circuito Arousa Revolution Trail Series 2020, que organiza a Asociación Arousaneo. A cita terá lugar este próximo domingo 15 de marzo. É a terceira edición que se fai, pero é o segundo ano que está incluído neste circuito de probas do Trail Series. Darlle importancia que ten non só como proba deportiva, senón tamén ca repercusión turística que ten, porque pon en valores moitos dos paraxes que temos aquí neste concello, queiras que non sempre iso deixa uns ingresos no sector turístico e comercial do Porto do Son. A distancia da proba mantense prácticamente como a do ano pasado, 14,5 km, con apenas cambios na maior parte do percorrido. O que cambiamos é a saída e a chegada, en vez de salir na mesma dirección que o ano pasado, salimos en dirección contraria e metemos un recorrido máis diferente pola costa. O mesmo que a chegada tamén en vez de volver pois por unha zona, volvemos por outra, que permite tamén abrir e descubrir novos camiños, porque estaban un pouco abandonados, sobre todo zonas, e poñemos tamén en valor zonas como a da Silva, que hai ali un par de camiños interesantes, con unha zona de muiños e antigos camiños que se utilizaban para riego, con gostas entre muras e tal. As inscricións poderán formalizarse a través da web www.arousa.com ata o próximo mércores 11 de marzo. As probas que restan do circuito serán San Lois en Noia o 19 de abril e Ultra Trail do Barbanza de 42 km que se disputará en Ribeira o 10 de maio.